chámame Dolores Mazorra Álvarez. Son de Canaval, nacín aquí hai 80 anos. Pechou a estación, pechou as dúas cerámicas, pechou o aserradero, pecharon as funerarias, co que aquí había. Esta era unha estación de moita importancia non só en viaxeiros, sino en carga e descarga de mercancías. Aquí onde estamos había un almacén moi grande e na época das patatas isto era un ir e venir espectacular de xentes da comarca. Dicir, non só do concello de Sober, sino da zona de Caldelas, da zona de Sabiñao. Dicir, era unha estación referencia en transporte de mercancías. No seu momento foron patatas, despois foi madeira, pero outro tipo de mercancías. E facían incluso parada, moitos trenes de mercancías facían noites aquí. Trenes de viaxeiros houve moitos, paraban trenes de media distancia e os trenes de cercanía. A estación ainda sigue viva, un edificio precioso, emblemático, que tuvo un accidente moi grave aos 20 anos de ser aberto e foi reconstruído tal e como era. Tiña unha visera moito máis grande que esa, isto todo digo porque me contaron, que eu non o vivín, e despois foi reconstruída tal e como era, pero é un edificio fermosísimo como son a práctica totalidade das edificacións desta línea. A línea ferroviaria Monforte-Vigo. A estación referencia da comarca despois de Monforte era esta. Sigue tendo tránsito de viaxeiros, sobre todo os fines de semana. Hai moitísima xente dos concellos de Sober e de Pantón, xente maior, que fixo a súa vida en Vigo, que vive en Vigo, que traballou en Barreras, na Citroën, que se jubilaron e siguen facendo a mitad de vida nun lado e a mitad no outro. E non utilizan coche, utilizan tren. Entonces é moi fácil que os fines de semana, principalmente, haxa tránsito de viaxeiros, sobre todo desa xente xa un pouco madura, que sigue utilizando o tren. Ya maiores, houbo moitísimos traballadores de Renfe desta comarca. Na propia estación, contou con jefe de estación, con factores, con mozo de estación e con guarda-agullas. Había muchísima xente aquí na estación. Este era o paseo das mozas de Canaval e dos mozos, os domingos, pero estaba onde así, estás en vas, porque en cada casa había 5 ou 6 rapaces, e hoxe non hai nada, nin casas, están todas baleiras. Cargaban madeira, descargaban patatas, onde extraperlaban os que tiñan extraperlo, escondíanos aí detrás da tapia, cando viño o tren corrían, que comió. Temos collido nosos pequenos que íbamos á Carbonilla, levar botes de café do que se encontraba no suelo. Bueno, caían os sacos e rompían. As patatas, máis que nada patatas, era o extraperlo que había, daquelas. Non sei pa onde iban, nin pa onde non. Nin sei quen eran os extraperlistas, eu sei que se escondían aí os sacos detrás da tapia, que ao vir o tren, rin, corrían para arriba. A casa era, digamos, de comidas e tamén era sitio donde pasaban a noite ou dormían aqueles que eran, digamos, os posibles contrabandistas da zona, que eran, digamos, portadores a cabalo das mercancías que recollían aquí, porque era unha estación bastante importante. Entón, de aquí levábanas ao máximo aproximadamente hasta o faro. E o que si se sabe que era notorio, que cando iba a chegar o tren a Canaval, pois empezaban a soltar carbón por os lados, máis sacos de café, máis todo o que era habitual de mercadorías da época. E tamén se facía o tránsito de xente que moita dela, en vez de ir a Monforte, para vir para Ourense, pois collía aquí o tren. Eu recordo
na época miña, aínda a haber a casa aquí, que era, digamos, a casa dos peixes, máis outra que había que lle chamaban a Gorriona, máis o Café Novo, máis a casa do Parola, máis o da Mari, e todo eso era xa no final. Na outra casa da Renfe que teñen alá vivía o fogonero e o maquinista. Logo, cando se foi o maquinista, viviu o capataz de vías e obras e a guardesa. Viviu moita xente nas casas, unha casa que teñen alá caindo na esquina. Aquí había muchísimo traballo. Había máis traballo aquí que no Tamiento, a ver. A fábrica de ali, a fábrica de aquí. Había 2 carpinterías, había unha funeraria, había un serradero, había o banco, había, bueno, de todo. Hoxe Canaval é unha das 22 parroquias de Sober, que ten varios pueblos, e o pueblo principal é onde estamos, este núcleo de Canaval. Un núcleo urbano importante que tuvo moitísima trascendencia, principalmente a mediadas do século XX. É un pobo de nova construción, digamos que a maior parte das vivendas foron todas construídas entre o primeiro cuarto e mediadas do século XX, debido á importancia industrial que tuvo a localidade. Chegou a ter 3 fábricas de cerámica, de ladrillos. A primeira fábrica, a do Rei, que naceu a finales do 19 e se cerrou en 1935, a Fábrica Vella, que a Fábrica Vella chegou a ter 50 empleados. Esa fábrica, por datos, naceu en 1915, creo que en 1915 cerrou en 1975, e a Fábrica Nova de Pepe Cabo Castro, que é esa emblemática chimenea que temos aquí ao lado, que se ve desde toda a comarca, que eu presumo de que temos o edificio máis alto de toda a comarca de Lemos, e é certo, temos o edificio máis alto da comarca de Lemos. Esta chimenea ten 45 metros de altura e casi 14 metros de diámetro no fondo, un edificio sin duda é o símbolo de Canaval, pero é un símbolo desa época industrial importante que houve en toda a zona sur de Lugo. Pois esta fábrica, que cerrou en 1990, abriu en torno a 1935 e cerrou en 1990, chegou a ter 80 empleados. Traballou o meu papá, os meus irmãos, moita xente, muchísima xente. Pero hai máis de 40 anos xa que non hai fábrica. E tiña o señor, o dueño, o propio dueño, tiña 3 vagóns da Renfe. Da vía para lá era ali. Era moi bon ladrillo. Home, iban vagóns cargados, non sei para onde iban, se iban para Vigo, se iban para Madrid, se iban para onde iban. A mellor cargaban na semana 6 vagóns de ladrillo. O meu papá era o que cargaba os vagóns, e era o que sacaba o ladrillo cocido, porque metían crudo, e o meu papá sacaba o cocido. A raíz da influencia do ferrocarril e de todas estas empresas que chamamos, eu olvidábame nos anos 50 a construción do embalse de Santo Estevo, porque ao construirse o embalse de Santo Estevo foron miles e miles de personas as que traballaban. A xente que era da comarca iba andando, é dicir, xentes dos concellos limítrofes de Pantón ou de Sober iban e viñan á casa todos os días. Había que madrugar ou había que chegar de noite, pero facíano. E outras xentes que eran de máis lonxe hospedábanse aquí. Viñan en tren, había estación en Santo Estevo, viñan en tren desde Santo Estevo a Canaval, e como isto era o pueblo máis grande, había moitísimas pensións, moitísimas casas de comidas e moitísimos servicios nesas épocas, non? Estamos falando os anos 50 e 60. Había carnicería, había peluquerías, había banco, había médico, había practicante, había bares, había 2 tiendas de ultramarinos ou 3, e hoxe non hai nadiña, nin onde comprar unha agulla sequera. Chegou a haber 500 personas, maestros, médicos, practicantes, carnicería, peluquerías, zapaterías, había de todo, hoxe non hai nada. O golpe foi espectacular neses momentos principales, non? Falta de personal na estación de ferrocarril, cierre da última cerámica que chegou a ter 80 empleados, ou cando Santo Estevo rematou as obras. Entonces foron momentos así de
de decadencia para este lugar que, como digo, era dos demás habitantes, dos demás dinamismo de toda a zona sur de Lugo, sin duda. As minas de Freixo tamén tuveron dúas etapas. Unha primeira etapa, despois tuvo certa crisis, cerraron e volveron reabrir. As minas de Freixo mantéñense, hoxe están pechadas, están entre Monforte e Sober, entre a parroquia de Gundivos e Marcelle. A maior parte da edificación está na parroquia de Marcelle e de Monforte, pero sempre houve tamén moita vinculación con Sober, por traballadores e por a cercanía que ten con parroquias como Santa Cruz de Brosmos ou Gundivos. O transporte facíase, era un tren especial que tiñan eles, unha especie de raíles colgantes, mantéñense aínda por a zona de Neiras, un pouco máis arriba hacia Lamelas, na parroquia de Gundivos, ainda se manteñen as estruturas donde estaban apoiadas, digamos, os ferros, as bases donde viña ese teleférico, que era un teleférico grande, pero un teleférico. Ao final de todo estaba o cargadero. E viñan por unhas vagonetas, por o aire, como uns cables gordos comeses, e viñan con vagonetas desde Freixo hasta aquí. Cando eu era moza, houve tres salos de baile. Diste lado dous, e outro na casa esa, para un bar Pachín, aí houve outro bar. E na casa esa de aí houve un banco, o Banco Pastor. E a miña casa foi peluquería. E na miña casa vivía o Guardia Civil, que houve un cuartel de Guardia Civil nos seus tempos, cando eu era nena. E min ainda me deben a entrada, os do cine, se sabes, se acordan iles. Cando tiñen o cine, ines na casa que está ao lado da casa deles, no bar, que era un bar. Ainda se te deixan mirar por dentro, están os buratos onde metían a máquina para a pantalla. E a última vez que viñeron, non sei que lle pasou á máquina, que non, quedaron de volver e non viñeron hoxe. E foronse ca entrada con todo. Diría eu, os 18 ou 19 anos. Si, había cine, había. Había unhas festas das millorciñas da comarca. Orquestas extraordinarias e público non va máis. Trenes específicos desde Ourense, desde Monforte, para vir á festa. Nos anos 50, que sería o esplendor desta parroquia, chegou a ter feira. É dicir, había unha feira mensual que durou moi poucos anos. Paseando por aquí os domingos. Era o noso paseo aquí no andén. Anda que non se río o jefe da estación. Madre mía. Pobriño señor Moreno, ya sé que tiña unha mala leche. Pero nunca nos dixo nada. E no que había dixo outro lado, onde guardaban o material, e xugábamos ás esquinas, bueno, nunca nos dixo, non juguéis aí, iros para casa. Pero cando se enfadaba, madre mía, non se poñía. Era castellano. Recordao como unha época feliz? Estupenda. E era o cubeiro, e alá arriba eran as borchetas, que era onde nos bañábamos as do lado de aquí, ali, e as do lado alá, ali. Había chemanías, que a xente das vías de alá, das vías para aquí. As do lado de aquí falaban todos o castellano, e nós falábamos o gallego. Tú eres de Portugal e eu son de España. Ai, la madre. A ruta do románico de Sober é unha ruta do románico rural, son igrexas que non teñen, ao mellor, a importancia que teñen outras porque non están tan decoradas, pero a igrexa de Canaval é unha igrexa do século XIII que mantén hoxe da súa estrutura
a fachada de unha pía bautismal absolutamente espectacular, con un Santiago Matamoros, que non creo que haxa en ninguna outra iglesia, que demostra como unha iglesia incluso de peregrinación, e que está hoxe moi ben recuperada, fai as funcións de iglesia parroquial, pero que foi unha iglesia románica importante e que foi a bailía templaria máis importante de toda a zona sur de Lugo. É a segunda localidade do concello, Sober foi medrando, mantúvose, aquí ainda que baixou, é a segunda localidade, ten moito dinamismo do ADE porque é dinamismo turístico, pero Canaval ten unha infraestructura que non se pode esquecer. É historia aí moi viva e que penso que vai perdurar para os séculos, sin dúda ninguna. Oxalá se volva a recuperar. Cousas bonitas quedan, historias tamén a contar, a parte destas, e a ver. Se houbera máis combinación, se o tren que pasa ás 5 da mañá, ás 5 da tarde, pasar ás 10 da mañá e volver a outro e a unha, entonces sí, habría xente. Pero un pasa ás 5 da tarde e o outro vai ás 11 da mañá a ver como faz. Cando empezaron a ter coches particulares, acabouse a Renfe.